A Federación Galega de Enfermidades Raras lanza a súa campaña de Nadal. Tras 12 anos de iniciativas solidarias, necesita recadar fondos para garantir a continuidade da entidade e apoiar as máis de 200.000 persoas con enfermidades raras en Galicia. Solidariedade da cabeza aos pés é o lema da nova campaña de Nadal da Federación Galega de Enfermidades Raras. Despois de 12 anos, substitúen os tradicionais bastóns de caramelo por calcetíns, unha opción sen azucre que mantén o esencial, recaudar fondos para financiar o mantemento da primeira sede propia da Federación. Vamos a tener un local definitivo, pues nosotros hasta ahora hemos ido de maletita. Fundamentalmente para a sostenibilidade de Fegerec. En Galicia hai alrededor de 200.000 persoas diagnosticadas cunha enfermidade rara. Cada ano o sector gaña máis visibilidade e mellor atención ás familias. Un recordatorio de que estas familias no están solas, de que miles de personas en toda Galicia pueden unirse para apoyarles y de que la solidaridad puede empezar por algo tan sencillo como un par de calcetines. Dende a Federación ofrecen apoio social, sanitario e educativo e traballan no territorio cun modelo porta a porta para achegar recursos ás persoas diagnosticadas ou en proceso de diagnóstico. Se conta con nós desde o sistema público de saúde e tamén desde o sistema privado unido a que tamén o avance da ciencia fai que o diagnóstico sea máis precoz. Cada ano atenden a máis de 1.000 persoas e 200 patoloxías e aspiran a seguir gañando peso e presenza social.